Nós somos um conjunto de rapazes e de rapazas que a todos nos gusta a tecnologia. Os professores, ocorreu-se a ideia de fazer uma cova maker, na que os rapazes podíamos experimentar um pouco com o que vem sendo a tecnologia. Uma vez que o projeto se convirtiu em algo mais ambicioso, nossos alunos se aventuraram a trabalhar no CAMSA, aprender a aprender, porque al final pues, estamos falando que os alunos investigam por sua parte, porque foi o que fizeram, sobretudo, e logo vêm aqui e o aplicam. E começamos a organizar uma série de atividades no taller, nos que xa se involucrou bastante profesorado do centro. A verdade é que houve moita animación para este proxecto. Pensamos para traballar nos recreos con eles, un pouco pensando en espacios de inclusión. Entón, cos da ESO hasta terceiro, fixemos un tipo de actividades máis manuais e a partir de cuarto e bacharelato fixemos xa proxectos relacionados coa programación. O noso CAMSAT comunicábase co ordenador mediante dúas placas, as dúas programadas con Arduino. Unha iba dentro da propia lata e a outra iba sempre enchufada ao ordenador. E dentro, a placa o que medía era mediante sensores, medía a temperatura, medía a humidade, mediante cálculos sacaba tamén a altura que se encontraba a lata en cada momento. E nos collemos a lata que daba o propio CAMSAT como referencia, e entonces fomos adaptando pouco a pouco as medidas en base aos componentes que nos tínhamos. Non había un único líder, senón que entre todos tomábamos as decisións e íamos pois, propoñendo as ideas que nos iban surgindo, cada un de nós. Facíamos varias reunións durante toda a semana nos recreos, entonces ali, pois, ao primeiro día, pois, segundo as experiencias que xa tiñamos noutros proxectos, etc., pois, cada un sentíase como máis seguro traballando nun ámbito, entonces asignouse lle non ese ámbito. A partir dun modelo 3D antes diseñado, pois, eu fui encargado de imprimir o diseño final para facer as pruebas necesarias. O primeiro era simplemente unha capa de plástico, pero depois fomos investigando máis, demos-nos conta de que facerlle un buraco polo medio era moito menos, para que fuera que era máis vertical. Pois, bueno, ha sido unha experiencia moi interesante e este ano pues, vamos a seguir con ello en la medida do posible. Yeah.